Temos feito unha queixa diante do Defensor do Pobo, donde temos que seguir agora o que eles nos piden como papeleo e todo o que fixemos, e que será todo mandado a Madrid, porque é a Madrid onde hai que mandar, e a ver se conseguimos algo. Non sabemos ainda o que vamos a conseguir, pero polo menos pois tocar a todas as portas e a ver que si o conseguimos, porque temos moita esperanza de conseguilo. Nos temos pensado seguir para diante, porque temos xente con moito coraje, xente maior que non quere marchar de Rianxo se ten que ir para un centro de día, e que se negan a marchar de Rianxo, xente que o está pasando moi mal, porque teñen a súa edade, teñen as súas doencias. Segundo indicou a propia Concha Sánchez, a plataforma estuda agora novas accións de protesta para seguir coas súas demandas. A campaña de chamadas á Consellería de Política Social reclamando a construción do centro de día seguiránlle outras, que agardan poder anunciar xa este próximo domingo, durante a convocatoria dunha nova mobilización, seguramente a última que se celebre nos próximos meses. Non aceptamos de que nos digan que non. En estes momentos estamos cas chamadas telefónicas, que, bueno, teño que desmentir de que eu non dixen nada de que se deixaran de chamar, que non o dixen porque hai un periódico que o dixo, pero eu non o dixen. Que sigan as chamadas telefónicas a ver se saben que Rianxo existe, porque me parece que están pensando que Rianxo non existimos, que non somos nada. Sin embargo, os outros concellos, que son moito máis pequenos, que somos casi 12.000 habitantes en Rianxo, os outros concellos sí que existen. E non quero culpabilizar políticamente a nadie, pero aí hai algo que a xente non comprende. Ayer tivemos unha xuntanza entre a nosa plataforma e estivemos buscando cousas novas que xa as diremos o domingo. Entonces, este domingo será ao mellor a última manifestación que teñamos, porque a xente estáse agotando, nós tamén nos estamos agotando porque é moito traballo facer isto, e veñen as vacacións, a xente quer ir á playa, a xente tal. Este domingo xa tivemos moi pouquinha xente porque hubo festas, entonces vamos a parar un pouco estas manifestacións, pero seguiremos con outras cousas.